Bueno, fixemos unha semana de traballo diferente a que viñamos facendo habitualmente, non? Demos 2 días de descanso, domingo e lunes. Bueno, en principio é unha pequena molestia de algún futbolista que creo que non vai a impedir que poidan estar disponibles, pero bueno, hai que esperar ao último momento para tomar a decisión. A ver, é algo que en principio non buscas como, digamos, como un obxectivo da tempada, pero sí que cando vas vendo traballar o equipo, non? E vas vendo que o nivel, pois, tanto de traballo como de calidade do plantel é moi similar, bueno, pois que tes diferentes opcións, pois, como xa dixen algunhas outras veces, en función do que buscas en cada partido, non? Entón, bueno, pues, acabamos encontrándonos con un escenario onde, bueno, hai unha riqueza táctica propia das características de cada futbolista, propia tamén do que buscas para cada partido dentro dunha idea xeral. Bueno, eso fai que todo o mundo este moi enchufado, que sexa difícil escoller, non? Convocatoria e facer equipo, pero creo que eso di moito, non? do plantel, non? Eu creo que un escenario diferente onde sempre víxemos os mesmos 11, non tuvera eu esas posibilidades de variar, non sería bo para o equipo, non? O equipo necesita que aporte todo o mundo. Esta semana en concreto non pode haber outras ao mellor que, bueno, pois ao mellor xogando un domingo na casa, se tes un sábado fora, tendo que viaxar viernes, aí sí que de momento ainda non vivimos esa situación, non? Como esta semana, pois non altera prácticamente nada, porque tuvemos 5 sesións de adestramento antes de viaxar, viaxas o sábado, Asturias para nós é moi cerca, viaxas o sábado pola tarde sin ningún tipo de presa para chegar con moito tempo e xogar o domingo pola tarde, así que en ese sentido temos un viaxe plácido ou cómodo e fácil de diseñar. Pero eu creo que é máis grande o cambio cando estás habituado a xogar en herba natural e ves artificial e non ao revés, non? Nos en ese sentido somos un equipo que, bueno, con campos grandes, con espacios de bo césped, de boa superficie, pois vamos a decir que estamos cómodos, pero nos atopamos ben, non? Entonces, bueno, salvo o partido de Langreo, o resto dos que xogamos fora foron todos en herba natural e creo que tanto en Salamanca como en Santiago, segundo tempo, como o Leganés, creo que estuvemos a bo nivel, non? Para nós non é un hándicap, ainda que non tocamos esa superficie desde fai varias semanas, en concreto desde o partido do Leganés, pero creo que non é un hándicap, non? Máis ben é algo que nos motiva un pouco máis, porque sabemos que rendimos ben en ese tipo de superficie. Sí, probablemente sexa un pouco a asignatura pendiente que temos, non? É dicir, non reaccionar ou non ter que reaccionar tantas veces co marcador en contra de ser capaces desde o principio de partido de impoñernos máis, non? Co xogo ou sobre todo con ese primeiro gol que tan importante creo que é nos partidos, non? Nós estamos resolvendo ben cando estamos por debaixo no marcador, pero, bueno, sigo botando de menos ese punto de confianza que che dá estar por diante, non? E que o equipo normalmente, as veces que se puxo por diante, o fixo despois moi ben, non? Entonces, bueno, temos que volver a buscar eso, non estar sempre a contrarreloj, aunque é certo que despois competimos e que o equipo nunca entrega ou nunca se entrega dentro do partido, ainda que vaya por detrás do marcador, pero creo que é importante medrar tamén, bueno, desde marcadores a favor, non? Porque che dan unha confianza maior para estar dentro do partido. Temos o punto a favor de que, ainda que temos ese desgaste psicolóxico, sempre estamos levando premio, non? É dicir, vamos por detrás do marcador, pero somos capaces de igualalo, non? Incluso de ganalo, como remontamos aquí o día do Móstoles. Pero é certo que é preferible, se podes escoller, ou se podo escoller, é sempre marcar o primeiro gol, non? Porque sempre forza o rival a facer outras cousas que ao mellor xa non tiña pensado, sempre está o factor tempo, non? Do tempo que corre en contra do que vai perdendo. Bueno, esas cousas tamén che gusta manexalas cando vas por dentro do marcador. Bueno, pois un pouco como son todos os partidos desta categoría, non? Moi nivelados, con un equipo enfrente que é certo que a nivel de puntuación está abaixo, pero que
ten moi bons futbolistas de moita experiencia, moitos deles, varios con experiencia en primeira división, futbolistas de boa calidad técnica, de bo pé, un equipo que si é capaz de xogar, pois se pode meter en moitos problemas. Bueno, un bo rival que é certo que non está tal vez tendo o acerto necesario pois a nivel de ofensivo para facer máis goles co que fai, pero un equipo peligroso seguro. A puntuación non te podes fiar todavía dela. Bueno, eu creo que en xeral, salvo un caso hipotético de que algún equipo quede moi descolgado, non? Que creo que non se vai a dar en esta liga, a puntuación, estar 6-7 puntos de diferencia sobre un equipo que ese equipo os teña sobre ti non quere decir nada, porque os partidos ao final son sempre de un nivel moi parexo, non? Si é certo que pode ter un componente sentimental, un componente mental, non? Bueno, si estás moi descolgado de puntos ou a 6 a 7 puntos dun rival que ainda encima che vai ganando, bueno, sí que te pode meter en que te apures demasiado, en que te precipites, non? Pero a estas alturas de tempada as diferencias non creo que sean definitivas despois para o que se vayan a reflexar no terreo de xogo, non? Bueno, varios aspectos, non? Primeiro que o que comentei de que ten futbolistas de moita experiencia, que xogaron en primeira división, de moi boa calidad, pois non sei, podo falar de Lora, de Luis Morán, de Nacho Matador, de Julio Delgado, de Steven, bueno, futbolistas importantes, futbolistas, repito, de moi bo nivel, que si crecen dentro do partido ou se atopan cómodos, pois te van a facer daño seguro. Bueno, os resultados positivos dan confianza, os negativos, sempre crean algunha dúbida, non? Sempre, pois planteas o seguinte partido para cortar esa racha, pero eres consciente de que unha derrota máis, pois que é peligrosa, porque moitas derrotas consecutivas pois sempre fan dano. Non é sinxelo, non, manexar ese tipo de situacións. Nós temos que intentar aproveitarnos dela, non? A través do xogo, de ter claro o que queremos facer no partido e de saber que situación vive o rival, non? Ten que facer bastantes cousas ou moitas cousas ben, non? En xeral, ser un equipo que sin balón o Marino non este cómodo, que sexamos capaces de atacalos, que sexamos capaces de cando nos dominen, pois ter transicións rápidas, de ser moi fiables na nosa área. Eu creo que hai moitos aspectos que hai que manexar en este partido para estar cómodos e medrar dentro do partido, non? Se algunha desas cousas nos falla, pois sempre vamos a ter máis problemas. Sí, claro, xogadores moi expertos que saben manexar e saben vivir este tipo de situacións, ao mellor de que agora non estén nun gran momento, non? O que veñan desas dúas derrotas, pero que os van a saber manexar, que van a saber manexar os tempos do partido, sobre todo se poñen por diante no marcador. Toda a bagaxe que poden ter e toda a experiencia que poden ter ese tipo de futbolistas, e que estou convencido de que as van a expoñer en canto, sobre todo, se están cómodos dentro do partido, non? Por iso digo que é moi importante que non se atopen cómodos, que non sexan partidos sinxelo para eles. Nos nosos plantexamentos sempre está a idea principal de ir a polos 3 puntos, non? De non especular demasiado co resultado, non? Outra cousa é que despois o partido che vai dicindo, os condicionantes que te atopas, como é o marcador ou como é a situación real dentro do partido, non? Pero en principio nós, pois eso, con todo o respeto que temos a todos os rivais da categoría, o que pretendemos é ir a sumar 3 puntos, non? Que para nós, en esta boa dinámica que estamos de sumar con continuidade, pois sería outro saltiño importante para, dentro da nosa puntuación, non? Nos competimos, digamos, contra nós mesmos no sentido de querer puntuar todos os fines de semana. Seguro que sí. Está funcionando ben. Sí, ademais de que as características de cada equipo son diferentes, como decía antes, o propio momento de cada futbolista é diferente, en función tamén un pouco do que pasa o fin de semana anterior, do traballo semanal, pois podes percibir ou intentas percibir pois quen pode chegar mellor ou quen che pode facer aquela función que busca realmente para este partido. Sempre pode haber 2, 3 cambios, pois son casi normais este ano e probablemente volva a velo, sí. É un equipo moi ben organizado, sempre os equipos de Manel son organizados, defensivamente, traballan ben, son
en ese sentido, bueno, un grupo como moi homoxéneo, non, que a pesar de que os resultados non están sendo, bueno, pues todo o bon que esperaban, non é fácil derrotalos, non? Non perden partidos con facilidade, tal vez este de Leganés outro día 3-0, pero eles con 0-0 teñen unha opción que va un balón parado que vai ao pau, bueno, eles tuveron tamén os seus momentos, o que pasa que ese momento de decidir, non, de poñerse por diante, pois mellor o que están acusando, pero que é un equipo difícil de batir, seguro.